porque comí cacachú. Lo que mola máis. A ver, un cafeciño. Sí, un pouquiño, a ver. Como comezou a tua rapaza con isto dos anuncios? Pois por casualidade. Un día estaba ollando no xornal e atopei un anuncio solicitando nenas loiras para un spot de televisión. E como Vanessa ten o pelo dese color, medio en bromas, de veina. E me cayeron entre un montón de nenas. O caso é que acabou protagonizando un anuncio de Chambourí, logo outro, e outro, e outro. Agora son unhas nenas máis populares do país. Teño cartos a moreas e ata meu pai deixou o seu traballo para facer de meu representante. Vanessa, a partir de agora comeza a túa formación. Como burbujitas, es un... Solo hay uno que me gusta, el de verdad. Fíxate como sonríe aí, daste conta? Y un tutu rosa, un E aro cando rosa fales, tens que facelo como aquela nena das salchichas ñam ñam. Con aquela cara tan riquinha. Temos o que poden facer os nosos... E reparen como fai Mercedes cando anuncias cacachú, que mesmo dan ganas de comer unha no momento. A ver, ponte aquí diante e faime algo desto. Cacachup é o que mola máis, pídelo xa a tus pais. Teño que darvos unha sorpresa. Hoxe había no xornal o que estaba agardando dende había tanto tempo. Había un anuncio pedindo nenos para un spot de publicidade. E logo que poñía? Non pensarás meter a túa filla en algún asunto deses? E que é o que non hei pensar? Por que che parece que levo case 2 meses educando nela, sacrificándome con ela todas as tardes, vendo anuncios para que aprenda a actuar? Pensas que por gusto? Que non teño máis nada que facer? Xa cho dixen hai tempo. Se lle deixas en paz a rapaza, seguro que nos sabían mellor a todos. Pero ti que dis? Se a Vanessa lle encanta. Sí, seguro. Que é o que dis, Vanessa? Nada, mamá. Se dices que ven o fai xa, mesmo parece unha das dos anuncios. E ademais xa chamei o número de teléfono que viña ali e inscribín a Vanessa nas provas do casting. Do que? Casting, do casting! Diz que é así como lle chaman o proceso de seleccionar os nenos que se interesan. O martes, ás 5:30, temos a prova. Así que vas meter a nena na historia dos anuncios. Que é todo unha casa de tolos. Tolos sí. Xa me dirás que estou tola. Cando a Vanessa gañe os cartos que está a gañar agora Mercedes. Mira, fai o que queiras. Total, non creo que che vayan facer caso ningún no casting ese. Buenas tardes a todos, mayores e nenos. Moitas gracias por participar neste casting de Loureiro e Ribeiro asociados. Esta tarde imos probar os nenos comprendidos entre o número 300 e 325. Ahora irei vos nomeando para comprobar se están todos. A ver, 300, Azucena Souto. Aquí. Lorena Formoso, 302. Presente. Xa saben, teñen que estar no estudio dentro de 10 para rodas. Xa nos poñemos en contacto con ustedes para o día anterior, vale? Moi ben. Hasta logo. Adiós. Pois se colleron a esa nena que non tiña gracia ningunha, a ti collete seguro. Nesa Santalla, Xa sabes o que che dixen. Atende ben o que che manden e fai como practicamos na casa. Ven, ven, va. pois moitas gracias por todo, señora. Sente este cheque, en atención ás molestias ocasionadas. Xa tomamos nota do seu enderezo, a ver se para outra ocasión pode ser. Pero como noutra ocasión? Pero isto quere dicir que non me acoller a miña Vanessa. Pero isto está todo amañado. E logo non acabo de ver eu como collían aquela filosmía, a papona aquela que non sabía nin moverse. E logo que ten aquela pampada que non teña a miña Vanessa. Mire, señora, non se poña así, que eu non son que fai a selección.
De todas formas, o que se lle pode dicir é que a nena aquela colleron porque tiña un aire moi natural e espontáneo, parecía unha nena calquera da rúa, e iso é o que estamos buscando precisamente para o anuncio dos caramelos Lambón. Natural e espontáneo. E logo non é natural e espontánea, miña Vanessa. Pois mire, señora, quere que lle diga o que opinaron os da selección da súa filla? Pois que era como unha fotocopia da nena esa resabiada que anuncia o Cacachú. E se quixéramos unha nena así, pois xa chamábamos a esa nena do Cacachú, que polo menos xa é conocida. Así son as cousas. E agora, se me permite... Mamá, ti sabes hai un DVD virxe para gravar a peli que botan esta tarde? Pois colla o DVD ese que está aí abaixo. Pero este é o DVD dos anuncios. Xa sei que é o dos anuncios. Quen quere un DVD cheo de anuncios? Nin que non botasen xa abondo por televisión. Hard on your lollipop, hair love's gonna get you down. Girl, that's sucking too hard on